tan forte, lógicamente eso produce o que se chama burnout. Se chamas de burnout, poden chamarse como queiramos, o queime profesional, non? Nos serán os médicos, nos profesores do ensino e toda a xente que se abarca en servicios humanos, non? Cerebro-mente, se un conflicto insalvable, comprendamos e pasando por iso que eu teño constructivismo, se onde eu me movo, non? Unha historia clínica, esta teño para que ler porque non se entende. Me quedou moi pequena a transparencia. É unha muller de 57 anos, casada, con estudios primarios incompletos, que vive nunha aldea próxima a Compostela. Xa é pensionista por enfermidade, era labrega. Convive co marido, a súa nai que é solteira, e unha tía tamén solteira. Ten un fillo xa casado que vive cerca deles. Primeira consulta, 27/11 do 2003, como nos chega a unidade de saúde mental? Ben derivada por unha médica, o volante é por unha médica reumatóloga, que me consta que é unha boa técnica, pero fixados o que dixe. Un volante dixe, tendinitis crónica, máis patología vertebral lumbar crónica, sentimiento de infelicidade, ganas de llorar frecuente, apatía, abulia, su patología reumatológica non justifica a severidade de sus sentimientos. Ruego consulta y tratamiento. Gracias. O médico permítese catalogar os sentimentos. Estamos facendo diario, non? E dicir que non lle está. E ela, logo amosa un informe de neurología, onde, bueno, ten claudicación intermitente, ten un montón de cousas e tal, e dicen que a propuxeron a neurocirurxía para a operación, e dicen que non é operable, porque pode quedar peor. E todas as outras queixas se levantan. E pregunto, e que pasa, María? E respondo, eu traballando era a muller máis feliz do mundo. Mellor que en calquera romería. E agora non podo traballar. Choro, e choro sempre, por non poder traballar. A miña vida levo-a en lágrimas. Xa sería feliz se pudese limpar a casa. Para mí, dormir era sagrado. Agora non durmo e acordo-me de cousas de sentanas. Teño ansia de todo. A súa ansia non ten nada a ver con ansiedade. Ansia. Que la ansia en término positivo, ansiedad, convertimos en negativo. Inquietudes, sensación de calor, formigueo, síntomas en Galicia, la Galicia tradicional, tan con calor y frío, y cuando se con textos médicos, rinse. Dice que dice este paisano, este paleto. Teño seguido pena por non poder facer, teño bon marido, bo fillo, etc. Solo me fai rir unha netiña, que ten un ano, pero teño medo collela e que me coi. Non o dou comprendido. Eu estaba pagando seguro alto, pagaba a Seguridade Social Agraria. Para ter dereito ás baixas. E xa a pouco de coller a baixa, chamaron ao tribunal, le chaman de tribunal as unha inspección, e deronme invalidez sin pedilo. Dice, todo ao contrario do que pensamos. Pero o curioso que teño do caso é que unha médica sensible, dice, non se corresponde a patoloxía que ten, o que é o obxectivo, non se corresponde co subxectivo, co nivel de sentimento. Bueno, non sei pasando de prisa que hai que ir rematando. Solamente un 6% da literatura científica na nosa especialidade en psiquiatría pertenece a autores que viven e traballan fora da rexión euroamericana. A investigación psiquiátrica prodúcese nunha zona que comprende o 10% da población mundial, só o 10%. Isto indica como están as cousas, non? De que estamos colonizando. Prioridades das institucións. Traía aquí un informe do Sergas a pouco do Prestige que entonces inventan, se foi unha circular que mandaron os centros de saúde da costa. Inventar pensando que iba a haber unha plaga, unha epidemia, inventaron un síndrome psiquiátrico. Non me podo deter nesta, non? E o firmaron. Despois, nadie, ninguén se quixo facer responsable disso. Tamén o Plan Estratégico de Saúde Mental, que acaban de publicar, que estaba feito co anterior goberno, que os responsables eran os mesmos os responsables que o fixeron, metenllo este, aproban en outubro do ano pasado e igual co Plan Galicia. Aprobado sin cartos, non? O Plan Estratégico de Saúde Mental. E este Plan Estratégico dedica un montón de páxinas ás catástrofes. En cambio, estas microcatástrofes das que vos estaba falando, microresíos, non preocupa para nada, non? Así como están. Listas de espera. É outra demagoxia continua. Dicir, antes tiñamos a sala de espera e era un lugar comunitario. Ora temos lista de espera e anonimato do ordenador. Pasa o mismo cando intentades cambiar de telefónico nunha compañía.
non tedes con quen pelexar directamente. É a mesma desesperación que tengo o paciente que está na lista de espera neste momento. E entón, que pasa? Que cando nos dicen esta espera 3 meses, 6 meses, todo iso é unha falacia, porque non, ou non queren amosarnos os análisis cualitativos de que clases de xente ao cabo de 3 meses permanecen na lista de espera. E aí hai un sesgo de clase social, de poder económico, de edade, de lugar de residencia, é dicir, a xente que ten medios escapase desa lista de espera e hai outras estrategias. Entón, cando desde o goberno actual, que se dice progresista, nos sigue falando de listas de espera en términos numéricos, nos están outra vez engañando, porque ao cabo de 3 meses, nesa lista só permanece determinada xente. Teño que ir rematando, porque me quedan 2 minutos. Consulta de corredor dunha paisana, por alma dos seus difuntiños. Corredor porque non tiña cita ese día. Póñame aí, non teño cita, pero ten que atender uns minutos. Acérteme este bote de mel un eucalipto que é da casa. Póñame aquí nun papel calquera, pero co seu cuño. Isto dá idea do poder que temos os médicos. Póñame o cuño. Que estou mal dos nervos, preciso tranquilidade. Na casa o meu home e o meu fillo andan de cota a discutir polo xeito de gobernar a facenda, sempre berrando. A mí soben os nervios á cabeza e van a acabar coa miña saúde. E precisaba un papel, unha autorización, un mecanismo de resistencia. Póñame aí nun cuño que necesito tranquilidade, non? Isto é a realidade, son bromas, pero a través das bromas e das metáforas, microagresións, cando se fala de autoestima, de realización persoal, é outra microagresión, e isto falas en cantidad de terapias, Concepto de autoestima, de realización personal, coberedes en cantidad de libros de divulgación, sean de Rojas Marcos, sean de Bucay, sean de quen sean, veredes auténticas globalizacións, homoxinenciacións culturales, a través da autoestima, do conhecimento lexítimo, de todos esos rollos estamos metendo, sin esquecer que querenos facer ver que non existe unha cultura, un corporativismo dos médicos e tal, e entón a palabra autoestima para corresponde ao dualismo, objeto e sujeto e moitas outras cosas. Metáfora de superficie e profundidade. A maioría da xente a nivel popular, e non tan popular, pensa que o traballo dos terapeutas é descubrir algo que está en profundidade e sacar a superficie. Isto xa está moi cuestionado neste momento histórico. Hai teorías que cuestionan todo isto. Cando nos veñen con discursos deste tipo, están axudándonos a facer unha homoxinización cultural e globalización. E discursos económicos, discursos comerciales, eso me están impregnando neste momento na medicina. Teño que te rematar. Outra falacia, doble diagnóstico, é un criterio médico e doble diagnóstico que está moi de moda e que se repite. Discursos moralizantes, a moralina sanitarista, por eso eu dicía antes o da dieta, non? O digestólogo, como sa dieta, pero non ten que saber nada de cociña, Teño que rematar. Culturas fragmentadas e desfragmentadas. Gracias. Pasamos ao coloquio.